O Auditorio Municipal de Ribeira vestiuse de gala para acoller a entrega dos premios PEL da Deputación da Coruña. O acto asistiu unha ampla representación da vida política e empresarial, non só da comarca do Barbanza, senón de toda a provincia. Ademais do presidente da Deputación, Valentín González Formoso, e varios deputados provinciais, contou coa presenza tamén de varios alcaldes, entre eles o anfitrión, o de Ribeira, encargado de dar a benvida ao acto. Agradecer á Deputación da Coruña que escollese este espazo que acaba de inaugurar o Concello de Ribeira para celebrar uns premios que xa están consolidados na provincia e que distinguen aquelas iniciativas empresariais transformadoras que impulsan tamén cambios decisivos e que deixen pegada no territorio. Esta, como acabamos de ver, é a sexta edición duns premios aos que xa concorreron máis de 370 empresas da provincia. Este ano, como acabamos de ver, hai máis de 94 candidaturas presentadas. E iso demostra que nos concellos desta provincia vive xente que valoriza os recursos, sabe aproveitar as potencialidades dos concellos e tamén aposta polos coñecementos. E coido que isto debe facernos sentir orgullosos e orgullosas da capacidade de traballo que temos. E dende as administracións públicas, evidentemente, debemos recoñecelo, pero, sobre todo, debemos poñer todos os recursos en apoiar a este tecido económico e empresarial. Non quero deixar pasar a oportunidade, e son consciente do complicado que é ter neste mundo cada día máis globalizado e moitas veces desregularizado. Debo dicir que debemos apostar por un tecido productivo propio, que xere riqueza e emprego de calidade no país. Investir en innovación, desenvolver os nosos recursos ou poñer en andamento medidas que contribúan a apoiar, asentar e fortalecer o sector socioeconómico debe ser unha prioridade de calquera rexedor e de calquera gobernante. Por iso, dende Ribeira, estamos moi contentos de poder tender pontes entre administracións e sumar sinerxías positivas, como a que hoxe demostramos entre o Concello e a Deputación, facilitando un maior grado de apoio a proxectos como este e tamén que se presenten nas nosas vilas. Este ano, os premios PEL presentáronse un total de 92 candidaturas, un récord de participación de todas as edicións celebradas ata de agora. Un feito que destacou tamén o presidente provincial na súa intervención, xa que, segundo el, mostra o enorme potencial que ten a provincia como motor económico de Galicia. O gran logro desta Deputación foi escoitar. O gran logro foi detectar esa necesidade. O gran logro foi e estar ao lado de calquer soñador ou soñadora desta provincia que non quere abandonar a súa terra, que quere crear riqueza ao carón dos seus avós, dos seus pais. Por iso a Deputación está nesa transformación que, igual que o está no ámbito cultural, que está no ámbito da protección social, aumentando un 178% en plena crisis económica o seu orzamento para axudar os máis maiores. Pero probablemente agora mesmo o gran logro é ter a mentalidade de non baixar a garda nin un só segundo na creación de emprego, porque van a vir malos momentos, porque xa houbo malos momentos, pero tamén hai bons momentos como está agora a creación de emprego e unha economía con a previsión de crecemento superior ás previsións iniciais do ano 2023, por todos os organismos internacionais e nacionais, pero non hai que confiarse. É nos bons momentos onde hai que sentar as bases para os malos momentos que chegarán. É unha economía creada a base da diversificación, de asumir todos os sonos individuais de todos os soñadores e soñadoras da provincia, nos vai a facer o que somos, o motor económico de Galicia, con un Produto Interior Bruto de 53.000 millóns de euros contra os 4.000 que ten Ourense, ou os 4.000 que ten Lugo, ou os 23.000 que ten Pontevedra. É simplemente porque adicamos cartos e recursos e tempo ao máis importante. Eu quero agradecer este soño que concretado en 1.875 empresas, que é capital semilla puro e duro da provincia, que son financiados por todos e todas vos, sodes vos os que aportados os recursos para que iso sea unha realidade, que esta realidade gracias, sobre todo, a un departamento na Deputación, sin que sería imposible nin financiar máis que 5 ou 6 empresas. 1.875 empresas creadas gracias ao apoio político de todas as forzas políticas da Deputación por unanimidade. Quero darle as gracias a quen existe hoxe, ao BNG, a Alternativa aos Veciños, ao Partido Popular e ao Partido Socialista, pero tamén a quen xa non existe e tamén axudou sempre. Nunca deixaron de axudar Compostela Aberta, sí que existe, non na Deputación,
e Marea Atlántica que non existe. Por tanto, gracias ao apoio político e, sobre todo, ao apoio técnico dun departamento dirixido por Manuel Vázquez e por Marisa Lista e coordinado por os 3 diputados que houve neste departamento, Xosé Luis de Brión, José Ramón Riobó, aquí presente, e agora a nosa compañera Ana Rosa, ou Rosana, mellor dito. Moitísimas gracias a todos e a todas. Sigamos soñando e non deixedes de compartir e de facer voso este éxito que é de toda unha provincia, de todo un país. Moitas gracias. Na gala entregáronse un total de 4 premios correspondentes a outras tantas categorías, cunha dotación económica duns 18.000 euros cada unha. Na categoría de mellor iniciativa empresarial nova distinguiuse a Tempo Social Training Club, que aposta pola integración e dinamización da poboación rural a través da creación de comunidade e o fomento de hábitos de vida saudables. Na categoría de mellor iniciativa empresarial consolidada, premiouse a Axencia de Viaxes especializada no Camiño de Santiago, Pilgrim Travel. Na de mellor iniciativa verde, o galardón foi para Insartega, pola súa labor a prol do medio ambiente e integración social. E na categoría de mellor iniciativa transformadora do rural, o premio recaeu na firma Bico de Xeado. No acto tamén se recoñeceu ao xornalista Julio Pérez como a mellor comunicador en materia de economía e empresa.